Boas tardes, benvidos á Horta de Cruz. Hoxe vamos a apañar chícharos e de bajalos. Chícharos, decímolo en gallego. Son demais son guisantes. Pero despois hai por decir como se debajan. Esta é unha pequena demostración de apañalos. Porque hai que apañar todos os días, que isto bota moitos bichos. E ao botar moitos bichos, hai que apañalos todos os días. Todos. Bueno, para ver se me chegan. Agora vamos de bajar. Que vos parece? Teñen boa pinta, eh? Bueno, agora vou-vos explicar como se abren. Porque moitos non saberán. O que non poñan guantes, por aquí cortanse os dedos. E isto faise así, clávaselle a uña e abren. Ade. Algúns xa teñen o bicho, Pero, como xa estou acostumbrada, pois xa o fago bastante ben, Mira, este non vale ningún. Alá, fuera con ela. Por eso digo que hai que collelos todos os días. Algúns non están ben criados, pero os que están, estes, son os que cortan os dedos. Vedes? Estes están ben criados e son bons, Son de medio enrame, que os hai baixos. Chámanlles enanos. Despois hai nos de medio enrame que é este. E despois os altos, que son de emparrar. Vedes? Tamén teño aquí unha visita, Vale! Aparta, pardiña! Ala! Xa está, ala! Vale! Vale! Vedes? Xa vedes como se fai? Aparta! Aparta! Bueno, hoxe xa vos deixo. Hasta outro día, que faceremos outra cousa nova, aquí na Horta de Cruz. Chao!